O legado das xeracións que viviron no territorio son a paisaxe, o patrimonio cultural e a biodiversidade da Reserva da Biosfera, os Ancares lucenses Montes de Navia, Cervantes e Becerreá. Os veciños dos concellos son os protagonistas da súa historia. Esta é a voz da Reserva da Biosfera, a terra dos nosos avós. Me chamo José e vivo aquí en Caserío Meiroi, en Ayuntamiento de Navia de Suarna. Estamos a 5 kilómetros do Ayuntamiento. E nada, pues estou aquí ca ganadería, teño razas autóctonas, teño frieresa e cachena. Calquera delas son buenísimas en textura, en sabor. A min, se teño que decantarme por unha, decantaríame máis pola cachena. É un sabor peculiar, moi distinto, está moi rica. Que pasa? Que é unha vaca de pouca produción, porque é moi pequena e produce pouco, pero como calidad, para min é a mellor. E teño tamén porco celta, teño algunha galiña de mos tamén, e bueno, prácticamente o 80% do que se dá aquí no restaurante pois é produto daqui, tanto as carnes como verduras, como frutas, algunha, non todas, pois intentamos con produto o cero daqui. Teño os hortos todo ano para en fora e despois si teño cercado aí para cebo, teño como media hectárea. Si, eso teño arriba no pico da finca, porque é máis llano, e aí é onde recollo para elas. Eu, a veces, sobre todo cando lles don erva, eu vou tirar, como a finca é pendiente, eu tiro a bola e a bola queda estendida. Entón, elas, por onde teñen que comer a erva, pisan moito. Entón, eso, en vez de ir a monte, vano castigando e non sale a erva mala. Hombre, pois creo que é moi importante que haxa explotacións pequenas, porque se son explotacións grandes normalmente son de granxas, e a explotación pequena pois está cuidando moito do que é a paisaxe. Pois, a ver, síntome moi orgulloso de poder vivir aquí, sobre todo xa por paisaxe, e porque estou moi contento aquí, e moi feliz. Que pasa? Que tiñamos que ter un pouco máis de axudas das que temos, porque sobrevivir aquí costa moito. Temos un paisaxe que é moi difícil de traballar, aquí ten que ser mão de obra túa e do ganado, que gracias ao ganado se vai mantendo un pouco o paisaxe, porque senón sería imposible. Isto sería, pois, todo selva, e non poderíamos ter ganado. E é unha pena, porque temos todo. Temos o paisaxe, temos o terreno e nós.